Pois non vexo nin a lúa nin as estrelas por ningures. É que a lúa e as estrelas están agochadas ata que ven a noitiña. Vaia, entón non imos poder ver nada, porque para ver as nubes non precisamos un telescopio. Estou vendo a casa de Tupa como se estivese aquí ao lado. Era fantástico. A ver, déixame mirar. Tupa está dormida. Ela que sempre nos di que non durmamos mentres lemos. E mira, imos ver agora a Nina. Nina deulle coa man ao despertador e segue dormindo. Co tarde que é. Como saiba Tupa que aínda non se levantou e que ten todo desordenado. A ver que fai Linda. ¡Oh! Así que era Linda a que levaba as galletas de chocolate. Por iso sempre lle faltaban 3 galletas a Tupa. Ocorreuseme unha idea estupenda. De que se trata? Conto xa polo camiño, vamos. A onde imos? Agarda, que deixo os patins. Oh, que raro. How strange. Vese o curralinho de Linda. Que? Tutu, espérame, xa vou. Será posible? Hola, Linda. Que tal a túa mañá? Que estiveches facendo? Nada, estiven lendo contos na miña tableta, por que? Por nada, só preguntaba. Pois nada en particular. Non fixaches nada co teu sombreiro? Co meu sombreiro, aquí veñen tantas preguntas. Sabemos que agochaches 3 galletas de chocolate no sombreiro. Gateta, gateta! Non, Nina, non hai galletas, porque Linda comeunas todas. Pero que dis? Eu non collín nada. Pode que enganes a Tupa, pero non nos podes enganar a nós. Temos superpoderes. Está ben, é verdade. Pero como os soubestes? Xa cho dixo, Rafa. Temos superpoderes. Podemos ver o que aconteceu. Linda mala. Gateta Nina. E ti, Nina, que estiveches facendo? Pois estaría limpando a súa casa, que era o que lle tocaba. Mentira. A casa está totalmente desordenada. E ela estivo dormindo ata hai nada. Dixo nada. A nós non nos podes mentir, Nina. Temos superpoderes, sabémolo todo, todo, todo. Hola, a que estades xogando? Tutu e Rafa teñen superpoderes. Sí, Ajá. E que superpoderes son eses? Podemos ver o pasado. Xa. E podedes demostralo. Sí, xa verás. Estamos vendo o pasado. O pasado de Tupa. Xa o vimos. Sí, a que quedaches dormida hai un anaco mentres estabas lendo. Que? Pero como podedes saber iso? Xa che dixemos que temos superpoderes. Hola, rapaces. Hi, boys. Por certo, Tutu, Rafa, onde estivestes esta mañá? Xunto ao río. Sí, xunto ao río, á beira da auga. Iso non é verdade. That's not true. Estiveches no curraliño de Linda e collestes os seus patins. Non é verdade. Rafa, que che estamos vendo. Os meus patins Roseto, como puidestes? Sabes que son última tendencia. Iso foi moi cruel. Sinto. Pero como? Do mesmo xeito que vin que lle roubaches galletas a Tupa. Que? Así que eras ti o que me roubaba as galletas? Que? Eu?
Si, ben, fun eu. Perdoa. Por certo, aquí tes os teus patíns. Deixáchelos esquecidos xunto ao telescopio que usaches. Grazas, Fante. Co telescopio. Agora entendo todo. Así que superpoderes. Superpoderes, superpowers. Pois que Tutu e Rafa dicían que tiñan superpoderes e que podían ver o que pasara. De feito, sabían o que fixéramos cada un de nós esta mañá. Moi mal feito. Non se debe espiar as persoas cando están soas. When they are alone. Non está ben. Espero que aprendese de la lección e non o volvades facer. Gateta, gateta. Ah, Por certo, Fante, para que tiñan o telescopio montado xa é de día? Fante? Contigo